¿Qué tal? Saludos, muy buenas noches. Bienvenidos a Vía V. Es lunes 12 de mayo. Carlos Dieguez, muy buenas noches. Muy buenas noches. Catedrático de Medicina de la Universidad de Santiago, director del Centro de Investigación Médica de la USC y recentísimo receptor del premio Geoffrey Harris que concede todos los años la Sociedad Europea de Endocrinología, últimamente muy centrado en la investigación de algo que nos compete a todos como sociedad, como es la obesidad. Enseguida vamos a hablar de todos los proyectos que lidera nuestro invitado de esta noche, de ese centro tan desconocido para muchos gallegos, pero antes, para presentar un poco credenciales, vamos a ver este vídeo. O primeiro co que adoitamos relacionar a palabra obesidade instintivamente é un problema estético, pero cando Carlos Dieguez pensa nela, ve os altos riscos de diabetes que pode ocasionar, a hipertensión arterial, os accidentes cardiovasculares, a artrose e mesmo as doenzas neurodegenerativas e os diferentes tipos de cancro que poden vir tras ela. Por iso, este catedrático de Medicina, autor de máis de 400 traballos publicados en revistas internacionais, a considera por riba de todo un reto sanitario. Afecta a 4 de cada 10 galegos e a 1 de cada 3 nenos de primaria. O seu estudo marcou a traxectoria deste investigador, director tamén do CIMUS, un dos maiores centros do Campus Vida da Universidade de Santiago, dende os seus comezos en Cardiff hai 35 anos. Unha vez aquí, en Galicia, non se sentiu só. O Departamento de Fisioloxía da USC pasa por ser un referente internacional. Dentro del, Dieguez participou tamén no achado da proba diagnóstica para detectar o déficit da hormona do crecemento. Agora o sobrepeso centra os seus esforzos. Un dos seus retos, poder identificar os diferentes tipos de obesidade que existen, porque a graxa non lle afecta a todos por igual, nin sempre se comporta do mesmo xeito. Neste campo hai aínda moitos interrogantes, por exemplo, por que comemos sen ter fame ou por que certos alimentos, como o chocolate, desencadean mecanismos de prazer no organismo. A resposta atópase en moitas ocasións lonxe do estómago na nosa mente, unha conexión que descubriu por primeira vez o profesor da Universidade de Oxford e fundador da neuroendocrinoloxía Geoffrey Harris. Como homenaxe á Sociedade Europea de Endocrinoloxía, bautizou co seu nome un dos premios máis importantes que hai neste campo e que por segunda vez vai parar a mans dun investigador da USC. Logo de Felipe Casanueva, Carlos Dieguez recollerá o galardón o próximo ano. Toda unha recompensa a unha vida dedicada a estudar as conexións entre os dous sistemas de comunicación máis importantes do noso corpo. Bueno, premio importante, como decíamos, o Geoffrey Harris, que recibirá físicamente o ano vindeiro en Dublín, segundo me acaba de comentar. Bueno, que se está facendo en Santiago para que o director do CIMUS mereza este premio? Basicamente, o premio que premia é unha trayectoria ao largo de moitos anos. E ao largo destes 30 anos ou máis nos que vamos traballando en investigación, pois un montón de xente estuvo colaborando con nós, tanto doctorandos que foron pasando ao largo do tempo, máis de 30 ao largo destes anos, que este premio é unha parte importante, reflexa o traballo de todos e cada un diles, así como un montón de colaboracións tanto con grupos galegos ou da propia USC, das outras universidades como nacionales ou estranxeiros. A que se dedica o CIMUS? Porque teño a impresión de que non é moi coñecido para os galegos que vivimos aquí, non? O CIMUS, as siglas significan Centro de Investigacións Médicas da Universidade de Santiago. E basicamente o que trata de facer investigación fronteira en medicina. Que podíamos decir cuáles son os eidos máis importantes de traballo? Pois son o cancro, as enfermedades neurodegenerativas, as enfermedades cardiovasculares e a obesidade e a nutrición. Casi nada, os grandes retos que ten plantexada a medicina neste momento. Digamos, os grandes retos, pero as áreas de traballo realmente foron elixidas en base aos investigadores disponibles, o sea que non a idea non foi dicir temos que investigar en enfermedades cardiovasculares, sino xa que temos investigadores en cardiovascular moi potentes, ou en cancro, ou en obesidade, ou en neurociencia, pois vamos a poñelos todos xuntos. En paralelo a esos investigadores que abordan esas áreas, hai outros grupos que traballan en o que nos chamamos áreas transversais, que son basicamente dedicados ao desenrolo de novos medicamentos e de novos mecanismos de liberación de medicamentos, como é nanomedicina ou como é plataformas de screening farmacológico. Algunhas desas investigacións xa estiveron aquí nesta mesa, a verdad que moi chamativas e moi dignas de sentir orgullo. Falábamos de que o CIMUS é un
unha pequena ONU na que nestes anos que leva funcionando, bueno, pois me comentabas que xa pasou xente investigadores de 23 nacionalidades, que supoño que unha riqueza que aporta tamén o propio eido de investigar, non? Eu creo que son as dúas cousas. É un recoñecemento de que se está posicionando como un centro de referencia internacional. A maior parte deses investigadores de outros países que veñen elixen vir ao CIMUS para formarse, coller un entrenamiento de alto nivel. A maior parte deles, de feito, veñen con becas ou contratos dos seus países de orixe, que son os que lles pagan o salario. Nós o que facemos é integralos en distintos grupos de investigación de acordo ás súas preferencias. E escollen voluntariamente, digamos, o CIMUS como consecuencia do prestigio que xa ten, non? Exactamente. O sea que eso, ademais, o que nos permite manter unha estrutura multicultural e un ambiente de internacionalización moi importante que, a su vez, chama a outra xente. O feito de que o idioma de traballo sea o inglés, por exemplo, facilita de que xente que de outros países que non falan o español, cando hasta que levan aquí unha temporada, pois non se sintan un certo grado de rechazo a verse forzados a aprender un novo idioma. Supoño que ademais ese multiculturalismo de algún xeito beneficia a investigación, ter puntos de vista distintos sobre o que é a vida, supoño que tamén enriquece, non? Totalmente. De feito, cando falamos de investigación, falamos de internacionalización. Prácticamente eu creo que non hai ahora mismo ningún grupo no CIMUS que non este levando a cabo os proxectos en asociación con laboratorios de outros países. O noso traballo é global, estar en conexión con a maior parte dos centros de todo o mundo. Prácticamente o 40% das publicacións que salen do CIMUS son con grupos estranxeiros, o cual dá un índice do nivel que temos. Ahora mismo están en execución 14 proxectos europeos en régimen de consorcio, o sea, que eso quere decir de que todo o noso traballo está moi sincronizado cos laboratorios de todo o mundo. Bueno, pois datos que dan unha idea de que temos aquí en Galicia, como decíamos, en Compostela, ese centro de excelencia que moitas veces nos embarullamos falando de cousas, como decíamos antes, que me rodean un pouco o mundo da política, pero aquí se están facendo cousas moi interesantes e moita xente quere vir a Galicia a formarse. Bueno, decíamos que Carlos Diéguez nos últimos anos especializouse na investigación dun asunto non menor, tendo en conta as cifras das que falamos da obesidade. Por que estamos gordos? Bueno, o feito de que estemos gordos, nós o que temos é tendencia a ganar peso. Eso é fácil de entender se pensamos nos nosos antepasados. Os nosos antepasados, para sobrevivir, tiñan que ser capaces de almacenar enerxía, almacenar grasa, que é a fonte de enerxía principal do organismo. Por que tiñan esa necesidade? Porque non podían comer todos os días, porque cando este inverno tuvemos un inverno moi crudo, que a flota pesqueira non pudo salir a faenar a maior parte dos días. Eso quería decir que se iso pensamos nos nosos antepasados fai 300 anos, cando tuveron que afrontar invernos deste tipo, quere decir de que houve moitos días que a disponibilidade de alimento era moi limitada ou non existente. Cuáles iban a sobrevivir? Aquiles, que foran capaces de ganar máis peso que cando había acopio reservas, digamos, ¿no? Entonces, o ser capaces de almacenar grasas foi o que nos permitiu sobrevivir. E a xente que non tiña esa capacidade moi desenvolvida posiblemente non foi capaz de sobrevivir. O sea que estamos aquí gracias a esa capacidade, non nos debemos olvidar. Que ocorre agora? Pois de que antes o que tiñamos é con nosos antepasados, antes de comer, pois tiñan que ir a pescar, facían exercicio físico, ademais. E agora nós non temos unha disponibilidade ilimitada de alimentos, basicamente. Sí, bueno, con todas as diferencias e con todas as excepcións, claro. Alimentos en xeral de alto contenido enerxético e, sobre todo, que non temos que facer ningún esforzo para obtelos. Que unha relación ao final entre inxesta calórica e gasto calórico, non? Exactamente. O profesor Diéguez estivo en Cardiff nun momento da súa vida, fala de que en torno a historia da obesidade empezou a ser un problema por un problema de saúde pública a finais dos anos 80, a principios dos 90. Que aconteceu nese momento? Antes non estaba detectado, ou que aconteceu, que mudou no hábito de Occidente para que irrumpira a obesidade nese momento xusto como un problema de saúde pública da envergadura que temos hoxe encima? A irrupción foi progresiva, digamos, o sea, pero eu recordo que cando a principios dos 80, cando eu estaba en Inglaterra,
Pois o tema da obesidade era un tema que apenas se discutía moi raras veces nos congresos de endocrinoloxía, en xeral en todos os congresos de medicina. Que preocupaba entón aos endocrinos? Pois naquele momento había outros temas de máis importancia, como eran as patoloxías do tiroides, a diabetes sempre foi unha preocupación importante, os trastornos do déficit da hormona de crecimento, tumores hipofisarios ou de distinto tipo. Pero non a obesidade como Pero a obesidade pensamos. non era unha entidade clínica moi importante, ou non era recoñecida como unha entidade clínica moi importante porque non afectaba a tanta poboación como está afectando ahora, non se sabía todas as complicacións que iba a causar a longo plazo, e esa percepción foi cambiando co paso do tempo. A finales dos 80 xa empezou a detectarse de que estaba habendo un problema, que estaba aumentando en moitos países o índice de obesidade de forma alarmante, que ese incremento ademais iba asociado ao desarrollo de toda unha serie de comorbilidades ou de copatoloxías como é a diabetes, a hipertensión, e cada vez empezou a recibir máis atención. Porque ademais encontrámonos con que era unha patoloxía para a cual realmente non temos ningún medicamento que sea eficaz. De feito, fai xa unha serie de anos fixose unha encosta entre os consexeiros delegados das maiores farmacéuticas do mundo, preguntándoles que medicamento lles gustaría desenvolver. E ningún dixo o cáncer ou un antihipertensivo, non? Dixeron un medicamento que cura a obesidade. Pero vai existir algunha vez ese medicamento ou falamos de que non é unha única enfermidade que se resolva con un único medicamento? Eu era moi pesimista hasta fai non moito. Creo que nos últimos 4 ou 5 anos hemos tido unha serie de hallazgos importantes e eu ahora mesmo son máis optimista. A maior parte diles todavía non chegaron á fase de ensaio clínico en humanos, pero están xa en estadios moi avanzados, e outros están nos primeiros andaturas dos ensaios en fase clínica. Eu creo que sí vamos a poder encontrar que vai haber disponibles algúns medicamentos que van polo menos a ser capaces de amortiguar as complicacións ligadas á obesidade. O sea, que nos van a mellorar o riesgo cardiovascular dos pacientes con obesidade, que nos van a mellorar a propia masa adiposa, de que non haya tanto grau de obesidade, que frenen en xeral a hipertensión e toda esa serie de comorbilidades. O sea que eu creo que estamos ahora mesmo xa nun estadio un pouco máis esperanzador que era fai 5 ou 6 anos nos que cual prácticamente non había nada que fora realmente eficaz. Con respecto á obesidade, claro, hai moitos mitos, supoño que algúns mitos que me gustaría compartir con vostede. Por exemplo, moita xente que di, eu como todo o que quero e non engordo. O contrario tamén, eu non como nada e por pouco que coma engordo. Isto é así, sucede, ou a xente que está obesa porque incide moito máis do que gasta? O que é certo é que inxere moito máis do que gasta. Se non come nada non hai obesidade, eso está demostrado. Eu recordo que un bello profesor meu que tuve na facultade, cando tiña un paciente que lle decía eso, sacaba unha foto dunhos de Biafra e decía, estes son os que non comen nada, non hai ningún. Entón, eso é certo. O que pasa é que o gasto enerxético é un tema moi complexo e que non é fácil de valorar e de explicar, porque habitualmente o gasto enerxético está moi fijo. O 60% necesitámoslo sí ou sí para manter o funcionamento das nosas células, parte necesitámoslo para manter a nosa temperatura corporal, parte é o exercicio físico que facemos cando subimos ou baixamos escaleiras ou vamos andando ao traballo, e hai unha parte que é o que chamamos exercicio físico non voluntario. Ese exercicio físico non voluntario, como explicamos? Pois é cando temos a dúas persoas sentadas no mesmo sofá vendo a televisión, podíamos pensar de que as dúas están facendo o mesmo grau de exercicio. Isto é decir nada. Na práctica non é así, porque podemos ter dúas persoas sentadas no mesmo sofá, pero hai unha que está continuamente movendo os dedos dos pés, ou involuntariamente sin decatarse, ou rascándose. Eses exercicios non voluntarios representan un gasto enerxético que día a día, acumulado, marca moitas diferencias. E cando vamos ao lado da ingesta temos que ter en conta de que realmente
o exceso de ingesta que necesitamos para desarrollar obesidade é realmente pequeno. Pequeno, porque vai acumulando. Porque vai acumulando. A nivel práctico, si comemos un exceso de medio croissant cada día, todos os días durante o ano vamos a ganar 3 kilos. E ao cabo de 10 anos ganaremos 30 kilos. Entonces, temos que ser conscientes de eso, de que pequenos excesos día a día acumulativos explican moitas cousas, van a acabar explican ao cabo moitos do tempo kilos. Falaba desa imaxe tan, bueno, pois, tan ben contada, desas dúas persoas sentadas nun sofá, e hai outra das frases que se ten incorporada a vida da xente normal, que é o famoso metabolismo rápido ou metabolismo lento. Isto ten algunha explicación científica ou simplemente é unha cousa que a xente di si saben ben o que está dicindo? Eu creo, máis ben o segundo, e máis ben está relacionado co feito do gasto en exercicio non voluntario. Bueno, decíamos nunha entrevista que lle facían un compañero de Santiago esta fin de semana, bueno, vostede falaba dunha imaxe que é de Richard Nixon, cando o home chegou á Luna, en ese momento, o que era entón presidente de Estados Unidos, dixo que o seguinte reto de Estados Unidos era, bueno, pues acabar co cancro nun período de 10 anos que evidentemente non se cumpliu. Hai algunhas similitudes na abordaxe do cancro e na abordaxe da obesidade? A nivel experimental, eu creo que hai moitas similitudes. Estamos utilizando as mesmas armas de investigación que se utilizaron no cáncer en moitos aspectos, e tamén estamos vendo de que en algúns casos hai unha certa ligazón nos mecanismos. Sabemos que, por exemplo, as células cancerosas teñen unha alteración no gasto enerxético nesas células. Eso está moi relacionado coa propia ganancia de peso e coa regulación da obesidade. Creemos de que en algúns casos os mesmos genes poden estar involucrados no desenvolvemento de ambas patoloxías, pero isto en grandes rasgos é todavía un terreo que temos que traballar moito máis. Pero o importante que temos que ter en conta é de que para vencer o cancro gastouse moito máis diñeiro que para chegar á Lúa, porque o problema era moito máis complexo. Todavía non vencemos todos os cancros, hemos avanzado moitísimo, un avance espectacular, pero pasaron máis de 40 anos desde que Nixon dixo esa famosa frase no campo da obesidade. En investigación vamos un pouco máis atrás que no cancro. Asústenos, que provoca a obesidade? A obesidade, pois, provoca varias cousas. Unha disminución da calidad de vida dos sujetos, en parte ligada a unha alteración na autoestima incluso, non? Eso, digamos, como consecuencia máis inmediata que o sujeto percibe desde o primeiro momento. Despois, hai toda unha serie de comorbilidades que están moi ligadas á obesidade. A diabetes tipo 2 é consecuencia directa da obesidade. Agora mesmo estamos xa cerca dos 4 millóns de diabéticos en España, e prácticamente a gran maioría, o máis do 85%, son ligados ao sobrepeso e á obesidade. A hipertensión arterial, máis do 50% dos hipertensos son obesos. A apnea do sono, máis do 50% son obesos. E se corriximos a obesidade, mellora esas dúas patoloxías. A artrosis, se o noso corpo o expoñemos a maior carga mecánica, obviamente as articulacións van a sofrer máis e vamos a ter artrosis moito antes. Maior incidencia de determinados cánceres, como é mama, como é colon, etc. Maior patoloxía biliar. En fin, un arsenal que prácticamente afecta a todos os sistemas do organismo. Exactamente. Eso, a nivel práctico, en que se traduce? Maior incidencia de accidentes cerebrovasculares, maior incidencia de angina de peito, maior incidencia de infarto de miocardio, menor expectativa de vida. De iso iba a falar tamén, porque temos unha imaxe asociada, cando vemos centenarios, por exemplo, é rarísimo ver a un centenario que teña sobrepeso. É unha garantía de longevidade, non só, supoño, pero estar delgado está ben para cumplir anos. Sabemos de que as persoas obesas, digamos, a súa expectativa de vida está disminuída. Sempre que falamos de eso, falamos de grandes grupos poboacionais. Pode haber un suxeto con sobrepeso que chega aos 100 anos sin ningún problema. Eso nadie claro, pero estamos falando dun caso, claro, pero en términos estadísticos, cando manexamos grandes grupos, eso non admite discusión.
No caso da xente moi maior, aí sí que temos xa máis dúdas. O que se sabe destes estudios poboacionais é que o sobrepeso a partir dos 80 anos non é tanto problema. O sea, que unha vez que chegan a esa idade é casi mellor non tocalos, deixalos que si chegaron aí, que sigan aí e non intentar baixalos de peso, porque se se intenta baixar de pesos a esas edades está sabendo de que é incluso contraproducente. Pode haber descompensacións, digamos, non? Que se pode hacer dende o punto de vista da saúde pública? Eu non sei se é certo, pero nos últimos tempos nos están bombardeando que en Estados Unidos, como consecuencia de que a presidencia de Obama se tomou moi en serio o asunto da obesidade, están conseguindo reducir as cifras, as porcentaxes de obesos que tiñan nese país, que ata hai moi pouco tempo era como o paraíso da obesidade, paraíso que, por certo, está achegándose aquí a Europa. Funcionan as políticas de saúde pública para reducir a obesidade? De feito, é a arma máis poderosa que podemos ter ahora mismo. O que non están funcionando tan ben como quixéramos, pero temos que poñelo no contexto de cuánto invertimos nesas campañas de saúde pública. Que a presidencia de Obama, sobre todo desde que Michelle Obama tomou como unha cousa personal, e a propia concienciación da sociedade, está habendo grandes avances nese aspecto. Pero eu recordo fai uns 10 ou 15 anos o Instituto Nacional da Saúde Americana decidiu montar un programas educativos para unha campaña contra a obesidade e decidiu poñer $10 millóns para esa campaña educativa. Eses $10 millóns temos que poñer nun lado da balanza e no outro todo o diñeiro que poñen as compañías de comida rápida promovendo outros hábitos alimentarios. E creo que cando vemos o diferencial de esforzo por unhos e por outros, quizá eso nos explique en gran medida o resultado que houve. Porque fracasan determinadas campañas de saúde pública. E aquí en Galicia empezamos a ter un problema, porque esas estatísticas o que están dicindo é que as porcentaxes de obesidade neste país empezan a ser intolerables. E pode haber un exercicio de memoria recente, calquera de nós, eu cos anos que teño, eu non lembro na miña clase, por exemplo, cando era cativa, o porcentaxe de nenos obesos que hoxe pode haber no colexo da miña filla, por poñer un exemplo. Temos un problema xa de obesidade aquí en Galicia? Si, temos un problema, temos un dos índices máis altos de obesidade infantil en España. Eso é un problema especialmente preocupante porque sabemos de que máis ou menos o 80% dos nenos obesos acaban tendo obesidade na edad adulta. O sea que esa é unha época na cual temos que incidir especialmente en vigilar os hábitos alimentarios dos nenos e, sobre todo, que fagan exercicio físico. Eso o que reflexa é un problema que xa non é só educativo, é un problema tamén socioeconómico. Sabemos de que hai moitos factores que influyen no desenvolvemento da obesidade. Sabemos de que, por exemplo, se un suxeto vive nunha casa na que a maioría da xente é obesa, as súas posibilidades de ser obesos son moito maiores. Pero porque comparte hábitos, supoño, por qué? Porque leín por aí algún sitio que pode haber un factor tamén de contagio da obesidade, pode ser? Podría ser, esa é unha especulación que se está facendo todavía, non está descartado, tampouco está aprobado. Sabemos de que en barriadas determinadas, se hai aumento de obesidade, hai maior aumento de obesidade da xente que vive nesa barriada. Sabemos de que o nivel social e económico influye moito. Canto máis baixo, máis obesos. Máis obesos. En parte porque habitualmente os alimentos naturais son máis caros e despois por a propia nivel educativo. Hai todo, o sea, unha serie de factores ao rededor da obesidade, non podemos vela solo como unha cousa. En algúns casos hai unha base xenética, o sea que hai xente que o desenvolvemento da obesidade ten predisposición a ser obeso. E están comprometidas suficientemente as administracións neste momento en Galicia e en España? Eu creo que están sensibilizadas. Si eso se traduce nun nivel de recursos adecuados ao problema que nos enfrentamos, eu diría de que o nivel de recursos é insuficiente. Necesitamos ter máis traballo de campo nos colexios, con campañas educativas moito máis potentes. Temos que, en medicina primaria, ter un esforzo de tratamento dos pacientes obesos máis intenso, con terapias de grupo, etc.
necesitamos a nivel en xeral de todos os estamentos de ter unha maior implicación. E despois necesitamos que todas as administracións se comprometan, porque se estamos falando de que necesitamos que os nenos fagan máis exercicio físico, temos que ter nesas cidades dormitorio, nos barrios residenciales, que teñan infraestructuras deportivas que faciliten eso, de que o coste de ir a un gimnasio non sea prohibitivo para moitas familias, co cual non poden permitir mandar aí aos nenos, etc. Introducir un cambio na forma na que vivimos. Exacto. Incluso, non? Bueno, falábamos antes da comida rápida, da comida basura, da comida lixo. Eu non sei se pronostica que chegará un momento no que se exerza un control sobre determinados alimentos como nestes momentos se está exercendo sobre o tabaco. Ou sería o desexable eso? Bueno, eu creo moito máis en proxectos de que sensibilicemos a población e tratemos de educala o máis posible. Eu creo que o tratar de prohibir determinados alimentos non é factible, porque realmente os alimentos en sí non son os culpables da obesidade. Necesitámolos por o noso consumo. Bueno, pero supoño que haber alimentos que se podrían facer unha equiparación co tabaco, no sentido de introducir determinadas sustancias especialmente adictivas que saben que, por exemplo, os cativos van tirar por aí ou non. Supoño que en principio para un neno é moito máis atractivo, moito máis fácil de degustar, non sei, un refresco de cola que un brécol, por exemplo, non? Estás mencionando unha cosa que está sendo ahora obxecto de unha gran discusión, se hai adicción á comida ou non. Aí hai unhas grandes discrepancias entre a xente. E o profesor Dieguez que pensa, que sí ou que non? Eu penso de que hai sujetos que teñen certa... non me gusta a palabra adicción, porque a palabra adicción vai ligada a outro tipo de sustancias, na miña opinión. A nivel práctico, a Asociación Americana de Psiquiatría, que todos os anos, que periódicamente publica cuáles son as enfermedades con adicción, no último que saliu no mes de maio, que se chama DSM-6, non lista a adicción á comida como unha patoloxía reconocida. Eso ten ademais moitas implicacións, porque implicaría a nivel de seguros médicos, a nivel de posibles demandas á industria, etc. Ahora mismo, si pensamos na adicción á comida como adicción equivalente a adicción á cocaína ou adicción ao alcohol, aunque comparten posiblemente algúns mecanismos a nivel central de fenómenos de recompensa, etc., o efecto aditivo non ten nada que ver unha cousa ca outra. O sea que vamos a separar esas dúas cousas. O que sí me gusta máis falar a min é o componente hedónico da comida, é de que hai determinados tipos de alimentos que a algúns de nós nos producen placer. Algúns de nós, porque efectivamente supoño que tamén é educación, non? Eu particularmente prefiro o brécol que a Coca-Cola, pero supoño que é unha cuestión de educación, non? É un problema de educación. De feito, si pensemos cando tomamos a primeira cerveza. A primeira cerveza prácticamente non lle gusta a nadie. Bueno, o primeiro pitillo tamén, O primeiro whisky, o primeiro pitillo, etc. É un problema de habituación. E de feito, nos consideramos que hai uns alimentos moi placenteros, como pode ser o percebe, que yo presentamos a xentes de outras culturas e ni se acercan. Que ocorre con determinados alimentos? Pois de que unha vez que despertamos algunhas neuronas que temos a nivel do sistema nervioso central, sensibilizámolas para que esa ingesta nos genere placer. É o que nos ocurre, por exemplo, co chocolate. Do chocolate queres falar porque creo que fala moito do chocolate. O chocolate non ten unha certa capacidade adictiva, non é o meu caso, non quero poñerme como exemplo de nada, pero que sí que todos coñecemos a xente que é incapaz de deixar de comer chocolate, non? Eu son un diles. Entonces, o chocolate, por que como chocolate? Porque me xenera placer o comer chocolate. Cual é o problema de eso? De que estas cousas que generalmente producen placer, cada vez necesitas incrementar a cantidad para obter o mismo placer. E non só eso, sino que chega un momento en que non necesitas comerlo. Simplemente o ver a tableta de chocolate encima da mesa e pensar que vas a comer xa che xenera placer e che activa toda unha serie de neurones. Incluída a salivación, moitas veces, non? Todo o proceso. Entonces, eso estamos falando de lo que chamamos nos fenómenos de recompensa a nivel central, eso que nos induce a buscar o chocolate. Que temos que facer nises casos? Pois nises casos, o mellor é
si nos gusta o chocolate, procurar non ter chocolate na casa. Si vamos ao supermercado, evitar a estantería onde está o chocolate. Ou non ir ao supermercado cando se ten fame antes de comer, que Bueno, un dos erros que tamén se comete con moita frecuencia. Pero no caso do chocolate, procurar non telo na casa. E se está na casa, creo que este tema da mesa é que nada máis entrar na cociña ou Pois, non é como a cocaína, pero hai que facer determinadas cousas para non enfrentarse a esa sustancia. Finalmente, algo de poder parece que sí que ten. Algo genera placer, eso sin duda. Bueno, falábamos de comer cousas moitas veces sin fame. Eu non sei se somos os únicos mamíferos que fan isto, de comer sin fame. Eu creo que non. Bueno, os cans que conviven cos homes tamén comen sin fame, En probablemente. xeral as mascotas. En xeral as mascotas que viven con sujetos obesos se desenvolven moita máis obesidade. Eso tamén estadísticamente está demostrado. Hai certos sustancias como o azúcar que xenera certo grado de placer incluso en animales. Todos sabemos de que si recompensas que a determinados animales utilizamos como recompensa para que fagan o que queren. Pero en xeral os animales si teñen un componente moito máis básico de regulación da ingesta. O problema noso é de que hai toda unha serie de estímulos que son visuales, auditivos, etcétera, que fan de que o noso sistema nervioso central, que está máis desenvolvido, pois tamén capte outra serie de cousas e tenda a socializar tomando unha cerveza. Sí, porque comer non simplemente alimentarse, efectivamente. O sea, hai moitas máis cousas que teñen que ver ca cultura, ca socialización, etcétera, etcétera. Cal é o peso ideal? E eu non sei se esta famosa regla que tanto lle gusta a determinadas revistas orientadas ao público femenino é a correcta, o famoso índice de masa corporal. Temos que fiarnos desa fórmula? Esa fórmula temos que fiarnos, pero ten algunhas limitacións. Por exemplo, non é unha fórmula que podamos utilizar en suxetos que vayan ao gimnasio periódicamente, que teña moita masa muscular, que pesa moito máis que a grasa, claro. A obesidade só a consideramos cando o exceso de peso é por exceso de masa adiposa. Se é por masa muscular non é obesidade. Despois, o IMC en sí non nos dice todo o que conleva a nivel de salud do individuo. Por exemplo, non é o mismo que a masa adiposa que aumentemos a nivel visceral, o que chamamos a barriga cerveceira, que é a típica do varón. Esa ten un riesgo cardiovascular moito máis alto que, por exemplo, a subcutánea en nalgas ou en forma de pera que é a típica, por exemplo, das mulleres. O sea que non todas as obesidades son iguales. Indican o mesmo, non? En relación ao riesgo para a saúde do individuo. Resolveremos o asunto da obesidade? Eu creo que sí. Eu creo que cada vez estamos máis cerca. Así como fai 5 anos eu vía todavía o problema moi lonxe de poder ser resolto, eu creo que agora estamos xa nunha posición de que estamos empezando, digamos, a ter unha idea moito máis clara de como se regula todo eso e cuáles son os factores máis importantes e como podemos intervir de alguna forma. Quer eso decir que vamos a resolver todas as obesidades? No, de momento só resolvemos moi poucas, algunhas moi concretas que están ligadas a alteracións xenéticas moi raras, pero que esas xa somos capaces de resolvelas. Temos todavía, na miña opinión, que ser capaces de diferenciar os distintos tipos de obesidade. O sea, por exemplo, volvendo ao cancro, fai 20 anos, pois pensábamos no cancro de mama como unha entidade única. Resulta que hai varios tipos. Pois o primeiro que se fai é facer un diagnóstico diferencial dos distintos cancros. Eso conleva unha terapia completamente distinta, de feito. Eso eu creo que na obesidade temos que chegar a algo parecido, porque é como estamos nun estadio como fai moitos anos, cando había unha enfermedade do fígado, pois mirando o fígado podíamos decir de que este suxeto pois ten unha esteatosis hepática, un hígado graso, pero non podíamos ir moito máis alá porque non había. Hoxe dicimos, non, este ten unha hepatitis deste tipo, unha cirrosis deste outro, etc. En obesidade todavía estamos solo facendo un diagnóstico moi groseiro dos diferentes tipos que pode haber. Necesitamos... Eu non sei, Carlos Díguez, que pensa cando lee toda esa avalancha literal de dietas, de anuncios relacionados cas dietas, de información nos medios relacionados cas dietas,
que pensa? Que quita cartos de moitas das persoas que seguro que nos están vendo, seguro que facemos unha enquisa, unha porcentaxe elevadísima, están facendo dieta, e eu non sei, baixo o seu punto de vista, como se ten que abordar un problema de sobrepeso dunha forma seria, como se ten que facer? Vamos a ver, dentro das dietas que hai distintos tipos. Cuando falamos de dietas milagro, esas de que sin esforzo, sin modificar a túa xesta, sin ter que facer máis exercicio físico, sin modificar os teus hábitos, vas a perder peso, porque esta pastilla é máxica, te quítache os adipocitos, eso non é certo. Cuando falamos de dietas que te axudan a cambios conductuales na túa forma no tipo de comida que vas a inserir, no tipo de aumentar o exercicio físico, etc., que causan certo esforzo, é certo, pois aí sí, algunhas delas están reconocidas como que funcionan. Pero que increíble que hai dietas que increíble que cuelen, que alguén crea a dieta dos colores, por exemplo, non? Hoxe como alimentos vermellos e mañá como alimentos verdes. É increíble a capacidade que a xente ten para creer determinadas cousas, non? Eso non ten ninguna base científica, hasta aí podo chegar. Pero, vamos, en xeral, eu que concienciaría a xente de que dietas milagro non existen. Por eso temos o problema da obesidade, temos 300 millóns de obesos. Se existisen, non teríamos ese problema. 300 millóns de obesos no mundo, e en España e en Galicia, cales son as cifras neste momento? Pois estamos ao redor do 20 algo por cento, vai cambiando ano a ano, pero en cualquier caso é un problema sanitario de primeiro orden. Está claro. Bueno, quería rematar con ese centro de investigación médica da USC, da que tan orgullosos estamos xa colectivamente, para que me destaque algunha das cousas que nestes momentos están investigando nese centro, para que a xente comprenda a utilidade deste tipo de institucións. Eu destacaría varias, pero basicamente, que facemos no centro? Pois facemos investigación en alianza de desenvolvemento de novos medicamentos, en alianza con compañías estranxeiras na maioría dos casos. Facemos desenvolvemento de novas formas de administración de algúns medicamentos, como é un proxecto que se está coordinando desde o CIMOS, que é o desenrolo de administración oral de insulina, que hasta ahora ten que ser inyectada. Ese é un proxecto que se está coordinando a nivel europeo desde o CIMOS, que lidera María Xosé Alonso. Facemos investigación básica de identificación de novas dianas terapéuticas, con ciencia do máis alto nivel, en publicacións internacionales de máximo impacto. Facemos investigacións moi cercanas ao paciente, por exemplo, en algúns casos de enfermedades raras, por exemplo, lipodistrofias, o centro referencia para toda España de lipodistrofias é un investigador do CIMUS. Algún dos pacientes con lipodistrofias, hai un vídeo moi famoso en YouTube que está colgado, que foi operado ademais aquí en Coruña efectivamente, que se fixo moi famoso. Pois o investigador líder está no CIMUS, que é David Araúxo, que é unha investigación neste caso moi cercana ao paciente. Despois temos investigadores moi recoñecidos, como Ángel Carracedo, no todo o ámbito da xenética de enfermedades complexas. O sea que, sobre todo, que destacaría de que é un centro que se financia fundamentalmente con fondos internacionales, o sea que é unha captación de recursos moi importante por sistema de investigación galego. Pois, Carlos Dieguez, a ver se un día facemos un programa ali no CIMUS e coñecemos de cerca todo o que se fai ali e todos eses motivos, como decía, para sentirse orgullosos. Noraboa por ese premio, estaremos moi pendentes de todas esas investigacións, por suposto, de todo o que lle compete directamente como eses estudios en relación ca obesidade. Moitísimas gracias. Moitas gracias a ti. Vamos a facer unha pequeniña pausa de publicidade, a volta falaremos do que deu de sí o día, incluído ese terrible asasinato que tiña lugar hoxe a tarde en León. A volta de publicidade. Quiero anunciarles hoy aquí que las obras tanto del puente de Rande como de la circunvalación de Santiago se van a licitar este mes y van a ser otro de los motores importantes de obra y desde luego de creación de empleo en Galicia.